Aluminios Quintela Rey patrocina el tiempo. Baixo plena influencia das altas presións outra xornada máis neste xoves, no que tiñamos algunha néboa, como poden ver nesas imaxes, dende Cristosende na Teixeira, esas néboas que pouquiño a pouco siguen disipando e lucía o sol durante a tarde en toda a provincia. En canto ás temperaturas, pois valores baixos nesta madrugada, sobre todo no sur, así chegábamos a mínimas, que chegaban a 5 graus baixo cero, non decimos nesas zonas do sur da provincia. Polo día, o sol axudaba que os termómetros foran subindo, eran as temperaturas algo máis agradables. Ola, que tal? Moi boas noites. Vemos xa na imaxe de satélite como tiñamos esas ceos despexados, prácticamente esas nevos ao principio da mañá e a inestabilidade, sobre todo da base no suroeste da península e tamén na metade este peninsular. Vemos que no noroeste os ceos lucían prácticamente despexados ou tiñamos algunha nube de tipo alto que tamén facía ato de presencia durante esta xornada, pero en xeral non impedía o paso dos rayos do sol. Durante o venres, pois continuamos baixo influencia das altas presións, o anticiclón está moi potente situado ese norte, no norte de Europa e, polo tanto, pois continúa a afastar esas borras que son de sí. Tenemos precipitación sin inestabilidade, como poden ver en as Illas Canarias, donde sí que se cola unha pequena baixa e pois trae esa inestabilidade a esas regións. Vémolo en detalle. Comenzamos, como sempre, pola provincia de Ourense. Pola mañá, esos ceos despexados, sobre todo en zonas máis elevadas, probabilidade de néboas en zonas máis baixas da mesma. Sol que vai lucir durante toda a xornada. En canto os ventos van ser de componente leste, principalmente, van ser frouxos. E durante estas xornadas, temperaturas mínimas teñen lixeiros descensos. De novo, unha mañá moi fría, así. Meteo Galicia activa aviso amarelo no sur da provincia porque os termómetros poderían baixar desos 4 graus baixo cero, así que moita precaución nesta zona coaxeada. En Ourense agardamos que esos termómetros cheguen a esos 2 graus baixo cero, 1 grau baixo cero, tanto en Rivadavia como en Carballiño, 2 baixo cero en Maceda, en 5 agardamos que esos termómetros cheguen a esos 5 graus baixo cero, 4 en baixo cero en Verín, 2 baixo cero en Trives e 1 baixo cero no Barco. As máximas non agardamos que teñan cambios significativos, valores bastante agradables durante o día, pola presenza dos rayos do sol, 15 de máxima en Ourense, 16 en Rivadavia, 13 de máxima no Carballiño, 12 en Maceda, 12 en Sinzo, 10 en Trives, 14 de máxima no Barco. En Galicia, nesta xornada, pois lucirá o sol, menos esas zonas onde teñamos esas néboas, como pode ser probable no interior da provincia de Lugo, na metade sur, aí podemos ter esas néboas que, pouquinho a pouco, pois iránse desfacendo e lucirá o sol en todo Galicia, prácticamente durante toda a xornada. Os ventos van ser de compoñente leste, serán máis ben frouxos e as temperaturas, pois descenso das mínimas, prácticamente en todo Galicia, noite moi fresca na cidade de Lugo tamén con esa mínima, que podría chegar a esos 2 graus baixo cero, 4 na Coruña, 4 de mínima en Santiago, 5 en Pontevedra, 7 de mínima en Vigo. En canto ás máximas, pois non moitos cambios. En Lugo agardamos esa máxima de 15 graus, 17 no Ferrol, 16 na Coruña, 15 en Santiago, 19 en Pontevedra. Podríamos chegar hasta esa máxima de 19 graus en Vigo. En o resto do territorio, pois situación anticiclónica prácticamente en toda ela, algo máis de inestabilidade na península ibérica, nese sureste da mesma, probabilidade de algunha chuvia, en xeral máis ben sería feble. No resto, esos ceos, como ven, prácticamente despexados ou con algún intervalo anubrado, donde si agardamos precipitacións e que ademais poidan ser de intensidade, con certo carácter treboento, serían nas Illas Canarias. En canto as temperaturas máximas, nesta xornada tenden a subir nos Pirineos e van a baixar no suroeste da península, non tendo cambios significativos no resto. Como todos os xoves, facemos un avance de como agardamos que sexa esta fin de semana e non vamos ter moitas sorpresas. Continuaremos baixo a influencia das altas presións na xornada de sábado, ceo despexado, probabilidade de algunha néboa. Serán en zonas baixas, como todos estos días, de altas presións e nevos que se irían disipando para ter unha tarde de ceos despexados en toda a comunidade. En canto ás temperaturas, pois agardamos que as mínimas sigan sendo valores moi frescos, moi baixos, con risco de xeadas durante a noite e polo día poderían subir un chisco as temperaturas o sábado. En canto domingo, moi pouquiños cambios, non teríamos cambios nas temperaturas significativos, agardamos tamén esos ceos despexados con probabilidade de novo de algunha néboa pola mañá e pola tarde poderíamos ter un aumento da nubosidade, nubosidade de tipo alto, en xeral que non vai impedir o paso dos rayos do sol polo sur da comunidade. Pero isto todo, como dicimos, un avance. Mañá contamos esa información en detalle aquí no Tempo, en Telemiño. Graciñas pola súa atención.
Aluminios Quintela Rei patrocina el tiempo.